Bueno. Compañeiras, compañeiras e compañeiros, como secretario xeral da Agrupación Socialista de Tui, pois nun día tan especial para a familia socialista desta localidade e desta comarca, sentindo a emoción de ter o secretario xeral dos socialistas de España e dos socialistas galegos nesta localidade, pois obviamente teño que transmitirvos o agradecemento pola vosa presenza e que nos acompañedes neste pequeno, humilde e emotivo acto. Si me permitides, voume a dirixir primeiro en castelán ao noso secretario xeral por deferencia hacia él e simplemente unha pequena reflexión. Pedro, yo te quiero transmitir en nombre de la familia socialista de Tui, en nombre de la familia socialista de la comarca, de toda la militancia y de todos los simpatizantes, nuestro sentimiento de gratitud hacia ti por tu presencia hoy aquí. Yo sé que por tu cargo forma parte de tu responsabilidad el estar con la militancia, pero no podemos olvidar que hoy es un día donde se acaba la campaña electoral en Galicia, se acaba en Euskadi, tu agenda política en Madrid, por las circunstancias que todos sabemos, es muy intensa y por lo tanto yo creo que el gesto de estar hoy aquí pues te honra, te lo agradecemos y supone para nosotros, como no, pues un revulsivo importante. Lo supone además, Pedro, en un entorno, para el Partido Socialista políticamente difícil. Tú y esta comarca, pues es una zona muy conservadora y los logros, los pocos logros que va consiguiendo el Partido Socialista aquí, pues se hacen a través del trabajo de los militantes, de los simpatizantes, de todas aquellas personas que participan en colectivos vecinales, en organizaciones sectoriales. Pues el trabajo y el sacrificio de esa gente y el sacrificio de sus familias es el que permite ir consiguiendo pequeños resultados. Conseguir aquí una alcaldía es muy difícil y mantenerla si cabe mucho más, porque cuando un alcalde socialista llega a un puesto donde gobernó la derecha durante muchísimos años, lo primero que hacen, obviamente, es ir a por ti, porque no podemos olvidar que la derecha gobierna, haciendo muchísimos favores y creando también a veces en la ciudadanía ciertos malos hábitos que después, cuando uno llega a un cargo y dice esto se acabó, esto es igual para todos, pues obviamente muchos desgraciadamente no lo entienden. Y sí, Pedro, quería compartir contigo una pequeña reflexión y con el conjunto de la militancia, todo ese esfuerzo de nuestros militantes, todo ese sacrificio, todo ese trabajo, sería en balde si este partido político, el Partido Socialista, dejara de ser lo que tiene que ser. Es un partido político que es un instrumento de participación social, es un instrumento que tienen que tener los ciudadanos para canalizar a través de él sus demandas, defender sus derechos y defender sus libertades. Eso es lo que somos. En el momento que el Partido Socialista, Pedro, deje de ser eso, nuestra presencia aquí no tendría ningún sentido y habríamos echado por tierra años y años de trabajo. Por eso yo creo que puedo hablar hoy en nombre de toda la militancia. Te pido, Pedro, que no doblegues nunca ante aquellos que pretendan que este partido sea lo que no debe ser. Pedro, para ser instrumento de poderosos ya hay otra organización política que hace ese papel y lo hace bien. Ese no es el nuestro. Y aquellos que te piden o que nos piden que en estos momentos tengamos sentido de Estado, de responsabilidad, que trabajemos para no ir a unas terceras elecciones y permitamos la gobernabilidad del país, a mí me parece perfecto que se haga así. Pero el sentido de Estado y la gobernabilidad del país para el bien de los ciudadanos, no de los poderosos. Esa es nuestra seña de identidad. E ya, si se me permite, e aproveitando que temos aquí tamén pois o noso candidato á Xunta de Galicia, Xoaquín Fernández Leiceaga, a Xoaquín ou a Xocas, como lle chamamos os que o coñecemos máis, lle digo que, e falo tamén en nome da militancia, que estamos moi orgullosos, Xoaquín, de que sexas o noso candidato. É un orgullo que cando un sai á rúa lle digan do seu candidato que sería un bo presidente da Xunta. Eso non sei se vai significar que nos van a votar moitos ou non nos van a votar, non o sei. Pero, dende logo, sí que é un inmenso orgullo. Tes, Xoaquín, como candidato, o apoio da militancia. De toda a militancia. Tes, Xoaquín, o apoio deste alcalde. O tiveches e o tes. Incluso, íntimamente che diría algo máis. O día 26, aínda que as cousas ao mellor non saian como queremos, ou saian como desgraciadamente algúns pretenden que saian, o día 26, Joaquín, ti seguirás tendo o apoio, o aliento, o cariño desta militancia e deste alcalde. E iso quero dicilo aquí públicamente. E xa remato. A política, e vos o sabedes ben, e todos o sabemos ben, é unha cuestión de valentía e de lealdade, sin ter en conta as consecuencias, senón non estaríamos aquí. Permitídeme que antes de finalizar a miña breve intervención lle agradeza á nosa compañeira e secretaria de organización, Sonsoles, o inmenso traballo e esforzo para facer posible este acto. Moitas grazas. E agora, Pedro, o teu turno. Bueno, gracias, Enrique. Gracias, Enrique, gracias compañeros y compañeras, vecinos y vecinas de Tui y de todas las partes que habéis venido a compartir con nosotros mesa y mantel. Voy a ser breve, sé que hay hambre, tenemos que escuchar también a Xocas, pero sí quería hacer algunas consideraciones, algunas reflexiones sobre la situación política en España y también lo que nos queda, lo que resta hasta el próximo domingo, que son las elecciones en Galicia. Y lo primero, me gustaría empezar por ahí, por lo que va a ocurrir el próximo 25 de septiembre, es decir, el próximo domingo. Todos sabemos, los que estamos aquí, sobre todo los que somos socialistas, compañeros socialistas de corazón, con carnet del partido, pero también aquellos que no sois, que no tenéis la afiliación al partido, pero sentís los colores de la camiseta del Partido Socialista tanto más que los afiliados al partido, sabéis que el futuro no está escrito, y que el futuro en democracia se escribe con nuestro voto y no con las encuestas. Y por tanto, si el próximo domingo salimos todos a votar, yo estoy convencido de que Xaquín Fernández Leiceaga será el próximo presidente de la Xunta de Galicia. Que el cambio es posible. Que el cambio es posible. Que el cambio es posible, que la victoria es posible. Así que lo único que tenemos que proponer a todos los vecinos y vecinas de Tui y también del conjunto de Galicia es que el próximo domingo le saquemos una tarjeta roja al PP de Feijóo y de Mariano Rajoy. La roja del Partido Socialista para alejar a Galicia de la desigualdad, la despoblación, el desequilibrio territorial y la corrupción en la que la ha sumido el Partido Popular durante estos últimos 8 años. Queremos una Galicia optimista, no una Galicia resignada. Queremos una Galicia que mire cara a cara a los problemas de siempre de esta tierra, que tienen que ver con el desequilibrio territorial, con la despoblación, la emigración de muchísimos jóvenes como consecuencia de la falta de oportunidades y también el desempleo, la desigualdad que se sufre en muchos municipios, grandes o pequeños, y también, lógicamente, la desconfianza en nuestras instituciones por los casos de corrupción que estamos sufriendo en nuestra democracia. Queremos una mirada optimista y no resignada. La Galicia de Feijóo, la Galicia del PP, la Galicia de Rajoy, que han construido desde Madrid y desde Santiago de Compostela, desde el edificio de la Xunta de Galicia, tiene mucho que ver con una Galicia donde, con 20 años, muchos jóvenes tienen que salir fuera de esta tierra por no tener oportunidades. O están desempleados, o si están empleados, vamos a decir que tienen sobre todo un puesto de trabajo precario. Con 30 años, con 30 años, si no se está fuera de Galicia o fuera de España, si no se han ido a buscar oportunidades fuera de esta tierra, Están también desempleados, viviendo en casa de sus padres y de sus madres. Con 40 años, los que están empleados lo son como falsos autónomos. Cotizan a la Seguridad Social por cuenta propia, pero trabajan por cuenta ajena por otra empresa. Con 50 años se corre el riesgo de estar prejubilado o desempleado. Bueno, con 55, 60 años se corre el riesgo de estar prejubilado o se sufre el paro de larga duración. Y con 70 años, lo que ocurre en esta tierra, como ocurre en otras muchas partes de España, es que se cobra una pensión congelada en donde en buena parte lo que tienes que hacer es ayudar a tus hijos, a tus hijas, a tus nietos o a tus nietas, y encima tienes que pagar los copagos farmacéuticos que ha impuesto Mariano Rajoy desde Madrid y que Feijóo no paralizó cuando era presidente de la Xunta de Galicia. Por eso, amigos y amigas, en Galicia lo que queremos proponer a los gallegos y a las gallegas, los socialistas, es bien sencillo. Es que se vuelva a reconstruir aquello por lo que hemos trabajado siempre los socialistas donde hemos gobernado. Y es que cuando se es joven, si uno estudia, tiene que tener la garantía de poder encontrar un puesto de trabajo. Que cuando uno trabaja, tiene que tener la garantía de que el sueldo que cobra, con él se puede llegar a fin de mes. Que cuando uno paga impuestos, y no hay amnistías fiscales, sino se pagan impuestos, a cambio vas a tener una educación pública de calidad, gratuita. Y, por cierto, con libros de texto gratis también, como hizo el gobierno socialista y como va a volver a hacerse aquí en cuanto entre en la presidencia de la Xunta de Galicia. Y también, por eso, yo lo que os pido es que el próximo domingo votemos en familia. Los mayores voten por las oportunidades de los jóvenes y los jóvenes voten por el bienestar de sus mayores. Por eso hay que votar socialista el próximo 25 de septiembre, por eso hay que votar a Xaquín como próximo presidente de la Xunta de Galicia. Y mirad, nosotros somos el partido del sí. Somos el partido del sí. Y decir sí implica decir también no. Nosotros somos el partido del sí al empleo digno. Somos el partido del sí a la reconstrucción del estado del bienestar. Somos el partido del sí a la regeneración democrática. Y por eso decimos no a la corrupción, a la precariedad, a la pobreza laboral. Por eso decimos no a Mariano Rajoy. Por eso lo decimos. Por eso lo decimos. Por eso, ante la pregunta que se hacen algunos dirigentes del Partido Popular de si el Partido Socialista se va a abstener ante la corrupción, ante la precariedad, ante el desempleo, ante los recortes en el estado del bienestar, nosotros respondemos que abstenernos no. Nosotros no nos vamos a abstener. Nosotros lo que vamos a hacer es plantar cara, precisamente, a aquellos que están llevando al país por una deriva que no nos gusta, de desigualdad, de desempleo y de falta de confianza en nuestra democracia. Mirad, habréis escuchado a Mariano Rajoy dar lecciones de patriotismo. Son aquellos que confunden patria con patrimonio y se lo llevan a paraísos fiscales. De ellos no queremos ningún tipo de lección de patriotismo. Para los socialistas, ¿sabéis dónde está la patria? Está en las aulas de los colegios públicos que construimos cuando gobernamos. Está en las habitaciones de los hospitales públicos que construimos cuando gobernamos. Están en las salas de aquellos mayores que sufren dependencia que nosotros impulsamos cuando gobernamos. La patria de los socialistas es el estado del bienestar y no los paraísos fiscales donde llevan el dinero que roban precisamente a los españoles muchos dirigentes del Partido Popular. Por eso, lecciones de patriotismo del Partido Popular, ninguna. Porque mirad, lo que hace daño a la democracia es la corrupción. Y lo que hace daño a una patria, a España, es precisamente tener un presidente del gobierno que ampara y que da cobijo a la corrupción. Por eso votamos no al Partido Popular. Y mirad, habréis visto que andan revueltos y que hay mucha presión hacia el Partido Socialista. Y cuanto más arrecia esa presión y esos ataques de la derecha política, económica y mediática hacia el Partido Socialista, más emerge la verdad. Y es que el Partido Socialista es un proyecto autónomo que sirve a la clase trabajadora, a la clase media y no a los poderes económicos. Y por eso nosotros, amigos y amigas, a quien servimos y a quien rendimos cuentas es precisamente a vosotros y no a aquellos que están detrás de esos intereses políticos y mediáticos que lo único que quieren es que Mariano Rajoy gobierne sin oposición. Y eso no lo vamos a permitir. Mirad, tan evidente es con esos ataques que el Partido Socialista y el Partido Popular no somos lo mismo, como también más evidente aún se hace la mentira de aquellos que intentaron dividir a la izquierda diciendo que el Partido Popular y el Partido Socialista éramos lo mismo. Somos un proyecto autónomo, somos un proyecto alternativo al Partido Popular. Y si os fijáis, durante estos últimos 8 meses, ¿qué es lo que ha ocurrido? Que solamente ha habido un partido político que ha votado diferente al Partido Popular. Y ese es el Partido Socialista Obrero Español. Así de sencillo. Así de sencillo. Decía Iglesias el otro día que el debate era si tenían que ser más duros o menos duros, que si tenían que asustar más o asustar menos al electorado. No, no, esto no va de dureza o de blandura, no, no, al contrario. Lo duro ha sido para millones de españoles que confiaron en Iglesias el pasado 20 de diciembre verle en el Congreso de los Diputados votar en contra, junto a Mariano Rajoy, de un gobierno progresista presidido por el Partido Socialista. Eso sí ha sido duro. Amigos y amigas, yo termino. Creo que la victoria está cerca, que el cambio es posible en Galicia, que si nos movilizamos todos y os movilizáis todos los votantes progresistas el próximo 25 de septiembre, Feijóo pasará a ser un mal recuerdo. Y es verdad, nos jugamos mucho, Galicia se juega. ¿Cuál es el camino que va a seguir durante los próximos 4 años? Y no es un tema menor. ¿Queréis tener a un delegado de Mariano Rajoy en la Xunta de Galicia o a un presidente de la Xunta de Galicia que defienda vuestros intereses, incluso por encima de los intereses de su partido y de Mariano Rajoy? Pues si queréis lo segundo y no lo primero, tenéis que apostar por Xaquín Fernández Liceaga. Muchísimas gracias, compañeros. Moitas gracias por vir hoxe hasta aquí a escoitarnos. Gracias, Enrique, polas túas palabras. Gracias, Pedro. Eu quero agradecer especialmente a toda a militancia que durante estes días estivo facendo un enorme esforzo para levar a nosa mensaxe, os nosos proxectos, a toda a xente que os quixo escoitar, un enorme esforzo por facer que esta campaña fora unha campaña que nos pode conducir, como decía Pedro, o próximo domingo ao éxito, á victoria, a derrotar o Partido Popular nas urnas enchéndoas de votos socialistas. Gracias por todo o voso traballo e por todo o voso esforzo. E quero tamén trasladarvos unha disculpa obrigada. Eu tiña comprometido a miña asistencia aquí ao inicio de campaña, non pudo ser debido ao desgraciado accidente ferroviario que ocurreu en Porriño e en todo caso agora pois estamos remendando esa falta, non? Pero quero disculparme por non poder ter vido cando estaba comprometido, que sei que ocasionou seguramente pois algunha frustración e algún cambio de plans de última hora que podíamos ter evitado. O próximo domingo nos xogamos moito, decía Pedro. Xogámonos moito porque estamos definindo o que vai ser Galicia nos próximos 4, e eu aínda diría máis, nos próximos 8 anos. Estamos empezando unha recuperación económica que nos está sacando da crise. E o que temos que definir é que tipo de recuperación económica queremos. Podemos seguir 4 anos máis coas recetas do Partido Popular, coa súa inacción, coa súa falta de compromiso cos intereses da xente. Podemos facelo se nos quedamos na casa, ou se traicionamos os nosos valores, ou se non facemos aquelo que está enraizado no máis fondo dos nosos corazóns, que é votar en función dos criterios de igualdade, de solidaridade, de fraternidade, de liberdade, que son os valores propios do socialismo. Hoxe, antes de vir aquí, fixemos moitas cousas esta mañán, pero unha das máis bonitas, unha das máis entrañables, foi facer unha visita a Josefina Villaverde, que seguramente non sabedes quen é, pero que é a militante máis lonxeva que ten o Partido Socialista en Galicia e unha das máis lonxevas seguro de España, porque ten 106 anos e cumplirá 107 dentro de menos de 2 meses. E quixemos facer esta homenaxe xustamente para lembrarlle a todos os cidadáns como se poden manter os ideais durante máis dun século. Ela nos dixo que nacera socialista e que vai morrer socialista, e amenazou a algún de nós que si cambiábamos de ideais e de valores nos botaría da súa casa, non nos deixaría entrar na súa casa, porque está perfectamente lúcida a súa edade. Eu quero dicirvos. Que si facemos as cousas de aquí ao domingo, que aínda queda tempo, en función dos nosos valores, dos ideais, do que creemos no máis fondo dos nosos corazóns, podemos ter un presidente socialista na Xunta a partir da semana que vén. Podemos facelo porque nada está decidido, nada está escrito, porque aínda hai moita xente que ten que tomar unha decisión sobre o que vai apoiar o próximo domingo. E hai dous camiños, como decía Pedro. Hai o camiño do Partido Popular. Estos días Feijóo nos ilustra con profusión nas súas saídas aos medios de comunicación o que significa tamén este camiño. Aínda onte, nunha entrevista que non ten precio con Pepa Bueno na SER, que debían escoitar con atención todos os cidadáns de Galicia, defendía non só a súa amistade con Camps, Paco, senón, en fin, o comportamento deste señor. O problema son as malas compañías, como rapaces pequenos, non? Sempre son os outros, os que son responsables das accións de cada un. Defendía a súa amistade con Rodrigo, non? Rato, un fenómeno, un fenómeno. Bueno, cometeu algunha pequena equivocación ao final. De Rita Barberá, bueno, es que ninguén di que se este enriquecendo. No, despois de todo o que ten pasado e o que sabemos de Valencia, de Camps, sí, de Rita, de todos os que estaban ao redor, efectivamente, de Fabra, presidente de Diputación de Castellón si Valencia era unha fábrica de corrupción instalada polo Partido Popular e que funcionaba a pleno rendemento durante moitos anos, e Feijóo aínda non se enterou. Pero é que tamén falou de Baltar, eh? Tamén falou de Baltar. E o asunto de Baltar, polo que está encausado, según Feijóo, é un asunto personal, que non ten nada que ver coa política, non ten nada que ver coa súa condición de presidente de Diputación. Bueno, pois este é o modelo que nos presenta Feijóo. Ademais de ternos dito noutra entrevista, que tampouco ten desperdicio, que agora se vai dedicar a arranxar as cousas e que até agora só simplemente, pois, en fin, estivo preocupado en que a casa non se viñera abaixo, pero ahora se vai ocupar de arranxar as cousas. Oi, despois de 8 anos, xa leva 8 anos como presidente. O problema non é ese. O problema é que Feijóo aplicou as recetas do PP. Porque Feijóo é máis do PP que ninguén. Feijóo e Rajoy e Montoro son as recetas de Rajoy e de Montoro. Feijóo é a dereita conservadora aplicando as recetas que lle ensinan. As recetas da austeridade cega, que acaba cos servicios públicos, acaba coa política social, acaba xenerando máis desigualdades, acaba desatendendo as necesidades da xente. Ese é Feijóo. Ese é o que significa 4 anos máis de Feijóo. E eles teñen un gran obxectivo. E o gran obxectivo é que frente a eles non estea o Partido Socialista. Xenerar a ilusión de que frente a eles están outros. Está o populismo, porque contra o populismo ganan mellor. Contra o populismo a dereita gana mellor. Pero non van sacarnos do medio. Non foron capaces de facelo en todos estes anos. Non foron capaces facelo con Josefina Villaverde, que con 107 anos sigue mantendo incólumes os seus ideais, e non van ser capaces tampouco de facelo con nós. Non van ser capaces. Nós estamos enfrente, estámoslle plantando cara e vamos a estar presentes o domingo, o luns, o martes e de aquí en diante. E como nós somos o adversario, nós somos o adversario porque estamos esbozando un camiño ben diferente, que quere xenerar emprego, porque o emprego é clave. Hoxe en Galicia e en España estamos ao revés do que debería ser un país normal. Hoxe os avós manteñen os netos e eso non pode ser. Teñen que ser os netos cos seus traballos ben pagados en función da cualificación que obtiveron os que manteñan os avós, porque son os que están xenerando as cotizacións para o sistema de pensións. Pero non, estamos nun país anormal, porque é un país que funciona ao revés e, por tanto, é un país que mentres siga así non terá futuro. Por eso, no noso programa o emprego é fundamental. Por eso temos moitas medidas que queren incentivar a contratación por parte das empresas dos xóvenes ben preparados e dos que están menos, pero son útiles tamén para o mercado laboral, para que poidan retornar os xóvenes que se marcharon fora. Feijóo di que non se marchou ninguén. Ao contrario, que houbo xóvenes que volveron durante todos estos anos. Pero donde ten a cabeza? Donde ten os ollos? Donde falou con alguén? Si cando un vai por Galicia, en actos como este ou outros, sempre se atopa dúcias, decenas de persoas que contan que teñen un fillo fora estudiando non sei donde, ou que foi a estudiar e despois se quedou traballando noutro sitio, un fillo que se marchou a Londres, outro a Berlín, outro a Dubai, outro a Canadá. Si temos centos de exemplos na nosa experiencia personal e Feijóo aínda non se enterou. É un presidente que non pode seguir 4 anos máis porque tuvo 8 para facer algo e o único que trouxo a este país foi paro, falta de oportunidades de emprego para todos, recorte dos servicios públicos e unha escasa ética no tratamento dos asuntos públicos. Ten que ser, como di Pedro sempre, algo que quede no pasado, unha triste memoria do pasado. Nós propoñemos emprego, en primeiro lugar, e emprego de calidade e oportunidades de emprego, tamén para os autónomos, para os emprendedores. En segundo lugar, propoñemos reforzar os servicios básicos do estado do benestar. A sanidade, sí, é un luxo que nos podemos permitir. E vamos a recuperar os niveis de calidade da sanidade pública para que non haxa que esperar tanto tempo por intervencións necesarias, para que os pensionistas de menores rentas non teñan que facer frente con esas pensións exiguas ao copago farmacéutico, para que os servicios públicos sexan realmente públicos, non sexan servicios privatizados, como ocurre agora na área sanitaria de Vigo, sobre todo, pero no conxunto de Galicia. Vamos a recuperar os servicios públicos básicos, a sanidade, a educación, a política social. A educación porque significa dar unha oportunidade igual, colocar igual na línea de saída a todos e que despois a vida poña a cada un no seu lugar. Pero unha educación pública de calidade ten ese efecto e ademais nos fai máis eficaces, nos fai máis útiles, nos fai máis productivos, é o que nos permite ter maiores salarios no futuro. E ese é o país que queremos. Nós non queremos ser nin Portugal nin Marrocos. Aspiramos a ser como Suecia, como Dinamarca, como Holanda. Países máis prósperos, non menos. E eso significa salarios maiores. Pero salarios maiores porque xeneramos máis valor añadido, porque somos máis productivos, porque sabemos facer mellor as cousas. E eso tamén é un efecto dunha boa educación pública. E queremos gobernantes exemplares, dos que non teñamos que arrepentirnos. Gobernantes que poidan mirar fixamente os ollos de cada un e non teñan nada que evite esa mirada franca do que non ten nada que ocultar. Queremos gobernantes limpos, transparentes, unha administración no que poida verse perfectamente o que fai en cada momento. Ese é o noso proxecto, nunha Galicia máis forte, porque necesitamos ter presencia en Madrid e en Europa. Hoxe pola mañán, a unha hora que non vos quero contar, para, en fin, que non me miredes con algo de compasión, estiven visitando a lonxa da Coruña e falando con un dos responsables da lonxa, me decía que temos nestos momentos tres cuestións críticas para todo o sector do mar que se deciden en Europa. Un memorándum técnico importantísimo porque vai definir como, donde se debe pescar, un reparto de cuotas pendente en pouco tempo e a cuestión do Brexit. E me decía tamén que non entendía como Galicia non tiña unha presencia forte en Europa e se limitaba somente a manter vexetativa unha Fundación Galicia Europa que só organizaba algún curso que outro de vez en cando. Ese non é o modelo que queremos para o sector pesqueiro, para o sector lácteo e para sectores industriais que son decisivos no noso país. Temos que ter unha presencia forte en Europa, porque as decisións que se toman en Europa dependen fundamentalmente, das decisións que se toman en Europa depende o futuro do noso país. Temos que ter presencia alí, temos que pesar, temos que ser capaces de condicionar a política europea cando sexa necesario, como ocurre no caso da pesca ou no caso do leite, porque somos potencias pesqueiras e potencias lácteas a nivel de Europa. Somos unha das 10 grandes rexións de produción de leite en Europa. A segunda en Europa do Sur. Só en Italia hai unha que se poida comparar con nós. Eso ten que estar presente na política comunitaria en española. Por tanto, necesitamos unha Galicia que pese, Unha Galicia que teña voz, que alce a voz cando sexa necesario. Ese é o noso proxecto. Esos son os dous proxectos sobre os que temos que decidir o domingo. E eu estou convencido de que si vos mobilizades a todos os vosos veciños, aqueles cos que compartides cousas de aquí ao domingo, os convencedes de que vayan a votar e o fagan desde os seus valores e desde os seus intereses, imos ter un magnífico resultado o próximo domingo e abriremos unha etapa de ilusión e de esperanza que cambie as condicións de vida de todos nós, que sexa capaz de facer que Galicia teña unha nova etapa de progreso como xa tuvo no pasado baixo gobernantes socialistas. Moitas gracias e a comer.